Canto fume. Non sei se nos vedes ben. Bueno, benvidos a todos a esta gala de campeóns 2018, a esta gala 2019. Benvidos, que gusto da verbos a todos así en directo. Porque digo vos unha cousa, eu non as tiña todas conmigo. Sabedes por qué? Porque dábame a mi corpo que igual a federación facía unha quedada virtual para entregar os galardóns e quedábamonos en gala. Bueno, boas tardes a todos. Efectivamente, Rocío, a mí xa me contaron onte por a noite que Tino Iglesias ten instalada unha superfibra óptica en Ribadumia para apuntarse a ese campeonato. Así que quedades todos avisados, era o que lle faltaba. Bueno, non vai dar feito esta temporada. Desde logo que non, porque é o de sempre, sempre fai montaña por a tarde e autocross por a mañán, o que faga falta, Rocío. Bueno, Antonio, ¿dónde estamos? Estamos nun sitio maravilloso, ¿verdade? Home, estamos na cidade termal, na vila termal de Cuntis, e aquí nesta carpa estupenda, neste hotel balneario de Cuntis. E bueno, vamos a dar o primeiro aplauso para Cuntis, non? É que temos que decir unha cousa, Rocío. Os nosos campeonatos do automobilismo son dos máis envexados de todo o país. Vale? 150 inscritos, de media. Quieto. 400 casi no campeonato virtual galego. Pero eu eso dar maquiniña nunca se me deu ben. Entonces, o millor, cando teña uns pouquiños anormais, un día igual fago un rally mix e veño aquí a Cuntis. Que che parece? Bueno, pois nada. Queremos velos todos. É que me dicen que para debutar é un rally mix interesante. Entón, bueno, o millor, alá por os 60 anos tendes por aquí a un convidado. Bueno, hoxe é un día moi especial, quizá o máis importante destos últimos 12 meses para a Federación Galega de Automobilismo, porque é o día onde se recoñece todos os vosos esforzos desta tempada, porque temos moitos e moi bons campeóns que non só triunfan no noso territorio, senón tamén fora das nosas fronteiras. Aquí temos, Antonio, temos os mellores. Da igual que se chame Cristian Costoya e teña 7 aniños, que tai tantos e se chame Bamarti. Que está por ali sentado, xa o teño controlado, fíjate. Piloto local, onde os haxa. De aquí, da casa, da terra. Bueno, en esta temporada temos tamén moitos proxectos interesantes. Presidente, como vai o Clio N5 dos rapaces? Vai ben, por aquí di, vai ben, vai ben. Bueno, estamos todos pendientes dese proxecto desexando velo porque é moi importante os campeóns do volante FGA da pasada temporada van disfrutar dese coche punteiro en colaboración con Grupo Recalvi. Bueno, Jorge e Amelia teñen un gran reto, pero bueno, por recambios seguro que non vai ser. Desde logo que non, pero temos, como ti dices, os millores. Temos os millores. Preséntase unha tempada esta que vais comenzar ahora co Rally da Coruña en marzo. Unha temporada apasionante. Pero apasionantes, queridos amigos, son o que vedes aquí. Non vos asustedes. Eu penso que en 2 horas e media, 3 horas menos cuarto, somos capaces de entregalos todos. Tranquilos. Non, vamos a ser moi rápidos. Para facer entrega destes premios con moita rapidez, temos con nos as nosas azafatas que nos van a botar un cable, que son Desi e Rosa. Un aplauso para elas tamén. E tamén pregamos vos, a todos vos, que nos axudedes a ser lixeiros e que demostredes tamén o rápido e o técnicos que sodes recollendo premios e non só nos tramos, en o circuito, en todo eso. Comenzamos? E xa, sen máis, pedimos que escomence xa oficialmente esta entrega de premios da tempada 2018, que suba ao escenario o presidente da Federación Galega de Automobilismo, don Iván Corral. Moi boas tardes, benvidos á Gala do Automobilismo Galego da tempada 2018-2019. E moi en especial ás excelentísimas e ilustrísimas autoridades, asistentes e demais representantes e delegados de entidades públicas e privadas. Asimesmo, quero facer referencia nesta gala
naquimos a premiar e homenaxear a pilotos, escuderías, persoeiros e entidades que se fixeron merecentes dos galardóns e do recoñecemento dos seus méritos deportivos acadados na finalizada tempada 2018. Teño que resaltar a miña admiración e dos iareiros ao mundo do motor, dos que no seu nome, no meu e no da miña xunta directiva, quero expresarvos a nosa admiración, agradecemento pola deportividade, espectáculo e loita das que distedes abundantes mostras a través de toda a tempada. Retomando o deporte de base, que é o que nos atingue a Federación Galega de Automobilismo, a única artífice do bom momento 12 do noso deporte sodes vós, as entidades e os organizadores, e as escuderías e os pilotos. A situación que estamos a vivir demostra ata onde as escuderías e as comisións de traballo da Federación poden chegar en poucos anos cando se lles dota de bens de equipo. Programas informáticos, comunicados vivos e actualizados, páxina web informativa conveniada co Diario Oficial dos Campeonatos de Galicia, La Voz de Galicia, que tantos tan bons resultados nos está dando nestas dúas últimas tempadas e que, por suposto, vai continuar nesta que vamos a comenzar. Tempos online, autobús, microbús, cos últimos medios de comunicación, 4 vehículos de médicos R que están aquí, todos os médicos, o seu presidente, todos os DUE e todos os pilotos rescatadores, sin os cales non poderíamos facer un automobilismo garantista e con todas as seguridades para o público, que sempre atendo ao público tamén, pero sobre todo para os pilotos, por o cal pido vos, para o Team Medical Galicia, que nos apoya e nos ampara no automobilismo galego, pido vos un forte aplauso para eles que se atopan aquí con nós. Tamén quero agradecer aquí a Florenci de Pirelli, que se atopa con nós, que é un dos grandes artífices, xunto con Alberto Meira e con Iván Corral, de discutir todos os anos para que teñades máis de 170.000 euros en premios para as fórmulas de promoción. Florenci, Pirelli, tanto Alberto Meira, AMF Motorsport e a Federación Galega, queremos che dar gracias en público por ese apoio decidido ao automobilismo galego, por o cal pido tamén un fervoroso aplauso para Pirelli e para o noso amigo Florenci. Non me podo esquecer, como non podería ser de outra maneira, da beca promoción Xoven Piloto da 19. Levamos 2 anos dando tumbos, acertados, por certo, pero o primeiro ano foron 2 probas, o segundo ano foi unha beca, na beca R2 da propia Federación Española e na beca Peugeot Ibérica. Temos un piloto xa que llevamos daros un gran agasallo por esa temporada, pero eu creo que máis co premio que lle dimos foi esa andaina que fixo no automobilismo, que vai a facer moito máis competitivo e, sobre todo, que tuvo unha experiencia que, sin ese apoio decidido desta beca, non a podería ter. Este ano vamos dar un paso máis adiante, vámonos a arriscar máis. Fixemos unha grandísima xestión, o señor Chema Rodríguez, que non se atopa aquí, que está vindo de Estados Unidos e chegará ás 12 da noite, pero danos unha grande aperta, xa que Chema foi vicepresidente meu durante 12 anos, que xa levábamos moitísimos anos sin ter relación directa, pero retomamos ese apoio decidido con Rías Baixas, con Fernando Mouriño e con Marisa, e con o noso querido alcalde de Vigo, que creo que foi un éxito ano pasado e este ano vamos a deleitarvos cun rally moito millor. En ese fragor desa discusión, dixe, Chema, por que non facemos unha beca millor que a que estamos facendo? Compramos un N5 e damos aos chavales que non pasen de 26 anos. Eu creo, todos fomos deportistas, eu tamén fui un deportista deste querido deporte, para min sería un orgullo cunha federación e toda unha familia, como todos vós, a uns chavales de 26 anos, que se lle poda dar un programa real, creíble, apetecible, e que o podan disfrutar. Eu, cunha mesa sana, cando falo con eles e os beso que veñen á federación a falar conmigo, de verdad, dame unha mesa moi sana, porque a min gustaríame que na nosa época non había estas cousas, e agora, gracias á economía que vai millor, as millores gestións e esas sponsorizacións tan abundantes, hai que pensar que a beca que llevamos a dar
a promoción Xoven Piloto, 19 a 2 novos, a 2 rapaces novos, pasa dos 200.000 euros. Eso outras federacións ainda non chegaron. Non sendo unha federación humilde, non somos a española, pero priorizando recursos, vamos facer un gran acto. Vamos disfrutar, vamos ir todos a Cuneta a ver a eses chavales. Ademais, o programa non acaba aquí. O programa está firmado por un quinquenio, por 5 anos. E todos os anos vamos cambiar a carrocería do coche. O sea, hai novedades que van a ser importantísimas para que os chavales que empezan no noso deporte teñan moitísima ilusión. E pois temos a beca tamén de Carcross, que tamén subvencionamos a un piloto para que participe no Campeonato de España, que quedou de campeón de Galicia. E cando desbloqueemos o tema do karting, que temos unhos pequenos atrancos, retomaremos a beca de karting, que despois de que pasen os pequenos problemas, que cando as cousas se inician, sempre se inician con problemas, como en todas as familias, pois sempre hai encontronazos e hai diversidade de opinións. Eu garantizo que se este ano non se falla a beca de karting, por ano que ven comprométome que si se faga. Que si se faga, retomaremola sobre as cinzas e sobre os erros que cometimos tanto a Comisión Galega de Karting como a propia Federación, para que ano que ven non se fagan e podamos levar esa beca a bo termo. Cando se leva a cabo unha política económica axeitada e se cubren as necesidades básicas da realidade con regulamentos estables, con programas quinquenais, eles están a dar os seus frutos. Non debemos esquecer que os culpables de que cada vez haxa máis galegos facendo deporte de automobilismo son desvós, os organizadores, e eses comités organizadores que consiguen arrastrar a milleiros de xiareiros e de aficionados para facer un rally. Iso conleva arrastrar a moitísima xente para que poda saque un rally hoxendía en Galicia, non para telo con seguridade, son entre 350 e 500 personas, traballando arreo, con ilusión, sin cobrar nada. Para eles, para toda esa xente que fai o automobilismo de Galicia, que son os que realmente, por os que podemos disfrutar, tanto a Federación como os deportistas, pídoos para os organizadores un grandísimo aplauso. Bueno, xa vou rematando, teño que agradecer esta noite o apoio das institucións. Sería un ingrato e un ignorante se non o fixera. A Secretaría Xeral para o Deporte, que estamos aquí debidamente representados, a Garda Civil, a excelentísima Diputación de Pontevedra, o excelentísimo Concello de Cuntis, as empresas colaboradoras e moi especial a Recalvi, a Voz de Galicia, Indalsu, Cucana Alfins, Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Cuntis, Star Motor, Corpos e Forzas de Seguridade do Estado, a don Carlos Márquez e a súa familia, presidente da Federación Asturiana, que nos honra ca súa presencia, que estamos hermanados ca Federación Asturiana, e temos que colaborar, xa que somos unhas federacións que temos moitísimas cousas en conxunto, estamos moi hermanados porque temos un automobilismo moi similar e unhos treitos moi especiales para poder disfrutar deles. A don Santos Héctor, en representación da Diputación de Pontevedra, a don Daniel Benavides, en representación da Secretaría Xeral para o Deporte, a don Marcos Bersada, alcalde do Concello de Salceda de Caselas. E solo me cabe felicitar ao señor alcalde da Vila de Cuntis, que nos recibe con todo o cariño nesta fermosa vila, pola inestimable colaboración no desenrolo deste acto. Vou rematando xa, queridos amigos, non sen antes transmitirvos para a tempada 2019, que está a piques de comenzar, todo o meu ánimo para que se fagan realidade os vosos desexos e obxectivos deportivos e que teñades plantexados. Moi bo proveito ca temporada 2019. Bueno, moitas gracias, presidente. Sí, gracias, presidente. Eu teño que decir que a mí me chegou o discurso do presidente, porque el anuncia cousas ano tras ano e ao final son verdade, non? Como, por exemplo, o caso do N5. Hai xente que pode decir, bueno, está dando aquí o seu discurso, pero ao final, como esa mítica película de Forrest Gump, cando digo, de verdad que me chegou, porque é verdad o que dice. Entón, vamos a dar un aplauso e vamos a comenzar.
Pois desde este momento queda inaugurada oficialmente a entrega de trofeos da tempada 2018 e comenzamos co campeonato galego de rallies. E abrimos esta entrega de galardóns co campeón de Galicia de Rallys 2018, Víctor Senra. Entrega Manuel Campos, alcalde do excelentísimo Concello de Cuntis. Inmortalizamos o momento cunha foto. Non marches, non marches, Víctor, vostede tampouco, alcalde, porque vai entregar o seguinte recoñecemento. Tamén, por segundo ano consecutivo, campeón de Galicia de copilotos en rallies, David Vázquez. Foto do alcalde con David. E agora foto dos tres xuntos. Son os flamantes campeóns absolutos galegos 2018. Gracias aos tres, parabéns. Imos agora co seu campeón de Galicia de rallies, non é outro que Alberto Meira. Entrega Daniel Bedavide, representante da Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia. Non vos movades ningún dos dous, porque xa sabedes que nesta modalidade do automobilismo pois todo é cousa de dous. O subcampeón galego de copilotos de rallies 2018, José Murado. Foto dos tres. E bueno, nos quedamos cando baixaba a Víctor Senra Rocío e lle enseñaba o trofeo a Alberto Meira. E que neste campeonato hai moita deportividade, hai moita competición, pero tamén moita logo, deportividade. Dende logo que sí. Agora que xa temos os campeóns e subcampeóns absolutos do campeonato galego de rallies, tócalle as diferentes clases. O campeón de Galicia de rallies da agrupación 1, de novo o escenario Víctor Senra. Entrega Santiago González Boullosa, membro da Federación de Automobilismo. Aí está Víctor, que repite de novo. Seguimos adiante, campeón de Galicia de rallies da agrupación 2, Jorge Pérez. Entrega Marcos Besada, alcalde do Concello de Salceda de Caselas. Esta foto xa é mítica porque Marcos Besada está a entregar sempre os trofeos o seu piloto, claro está, e está apoiando. É o piloto da casa en Salceda de Caselas. E o campeón de Galicia de rallies do grupo 3, José Manuel Pazos. Entrega Nacho Dávila, membro da Federación Galega de Automobilismo. Moi deportivos tamén aquí. Campeón 2018 da agrupación 4 de rallies, Daniel Verdomás. Entrega Cándido Carrera da Xunta Directiva da Federación.
Federación de Galicia da Agrupación 5, que repite do ano pasado José Simaes. Entrega Alejandra Pallarés do Team Medical Galicia. Xa temos finiquitados os rallies. O 2018 supuxo a quinta temporada en activo en Galicia da seguinte modalidade automobilística. Imos co Rally Mix. Na clase A, Javier Ramilo. Entrega Edgar Vigo, presidente da escudería Scratch Fene. Que apasionante estuvo ese título en Rally Mix. Moi pelexado. E vamos agora co subcampeón de Galicia de Rally Mix da clase A, que non é outro que Abel Jurado. Entrega Antonio Pérez Cid da Federación Galega de Automobilismo. E vamos agora co subcampeón de Galicia de Rally Mix na clase B, Tino Iglesias. Entrega Santos Héctor, deputado provincial de promoción, fomento de industrias turísticas, artesanía e turismo Rías Baixas. Fernando Mouriño, presidente da escudería Rías Baixas. E o campeón de Galicia de Rally Mix da agrupación 2, Fran Abalo. Entrega Gerardo Armesto, presidente da HC Competición. Tino Junior, Tino Iglesias, entrega Benigno Vázquez da FGA. E isto vai de familia. O campeón de Galicia de Rally Mix na agrupación 4, Tino Iglesias. Fai entrega David Calvo, presidente da escudería Cuntis Vila Termal. Bueno, é que acaba de empezar a noite e xa levamos tres premios pos Iglesias. Por eso decía eu o do Richard Vance Rally, que non sei se vai animar tamén. Anda liado co da fibra ainda. Rematamos antes.
entrega de premios na categoría de Rally Miss co campeón de Galicia da agrupación 5, non en outro que Perfecto Calviño. Entrega Marisa Arias da escudería Rías Baixas. Amigos, outro ano máis, e xa van tres consecutivos, campeón de Galicia de montaña da agrupación A, Alexis Vieites. Entrega Daniel Benavides, en representación da Secretaría Xeral para o Deporte. Grazas aos dous. E vamos agora co campeón de Galicia de montaña da agrupación B, que non é outro que Miguel Ángel García Maqui. Entrega Marcos Besada, alcalde do Concello de Salceda de Caselas. Vamos co campeón de Galicia de montaña da agrupación 1, repite, Miguel Ángel García. Entrega a Conchi Campos, concelleira de Deportes do Concello de Cuntis. Campeón de Galicia de montaña da agrupación 2, Óscar Álvarez. Entrega Victoriano González, membro da Federación Galega de Automobilismo. Aí veñen tamén co futuro, esperemos. Claro, as promesas. E vamos agora co campeón de Galicia de montaña da clase 3, Eduardo Domínguez. Entrega Begoña Villamarín, letrada da Federación Galega de Automobilismo. Non está Begoña. Sí está. Non vira Begoña. Estaba mirando Galí. Bueno, vamos moi ben, ¿eh? Vamos a bo ritmo, Sexto, Rocío, sexto siga así, ardece cuarto, podemos avisar que vayan poñendo as croquetas. Bueno, sobre todo por toda esa xente que quedou de pé, que
xa sabemos que isto é moi largo, pero bueno, que aguantedes, que tengades paciencia. Campeón de Galicia de montaña do Grupo 4, Jacobo Andújar. Entrega Sonia Buceta do Team Medical Galicia. Continuamos co campeón de Galicia de montaña da agrupación 5, que non é outro que David Ro. Entrega Luis Penido, da Xunta Directiva da Federación Galega de Automobilismo. Vamos agora co campeón de Galicia de montaña do Grupo 6. Repite presenza no escenario Pablo Rey. Entrega Melisandra Rubio do Team Medical Galicia. Aí está, con rapidez e enerxía. Do Grupo 7, de novo Alexis Vieitez. Entrega Alfonso García, presidente de AG Motorsport. Seguimos na montaña, pero neste caso na modalidade de regularidade. Comenzamos pola regularidade Sport 80 km/h. Os campeóns da tempada 2018 son José Mosquera e Rubén Alonso. Entrega Benigno Vázquez, membro da Xunta Directiva da Federación. Os subcampeóns de Galicia de montaña en regularidade Sport tipo A, Diego Rodríguez e Diego González. Entrega outro Diego máis, Diego Torres, concelleiro de Cultura. Temos a tres Diegos. Vai de Diegos a cousa. E rematamos a regularidade cos campeóns tipo B de 50 km/h. Manuel Piñeiro e Antonio Figueiras. Entrega Fernando Mouriño, presidente da escudería Rías Baixas. Antonio, nesta gala de campeóns temos que recoñecer tamén o labor das mulleres no automobilismo galego. As guerreiras seguen pelexando tempada tras tempada por facerse un oco neste complicado mundo do motor onde predomina a realidade o xénero masculino. No, perdón, vou te corrixir. Estou notando neste guión que teño que decir que o preparou ela, que todos os campeóns non me deixa nomear a min a ningún campeón, casi todo. Ela puxo os campeóns casi todos. Isto é mentira, isto é mentira. Mal, pero este vou non dar eu. É o que hai. Campeona de Galicia de Donas en Rally, Rally Mix e Montaña, Bárbara Gómez. Entrega o deputado provincial Santos Héctor.
e a su campeona de Galicia en Rally, Rally Miss e Montaña, non é outra que Amelia Blanco. Entrega Manuel Campos, o alcalde de Cuntis. Cambiamos agora de modalidade, vamos co autocross. Campeón de Galicia de autocross de menos de 1.600 centímetros cúbicos, Iván Muiño. Entrega Perfecto Calviño, xerente de Yacar Cross. Campeón de Galicia de Carcross, Joaquín Chamorro. Entrega Javier Vázquez, presidente do Team Medical Galicia. Eso, Rocío, é o que eu decía ao escomenzar. O que dicen na federación, o que dice o seu presidente, ao final, aquí vense dar cheques. Polo momento, no tema vale. De becas, vaise cumplindo. Por eso, está ben. Su campeón de Galicia de Carcross, que repite do ano pasado, Javier Ramilo, entrega Carlos Ángel Márquez, presidente da Federación Asturiana de Automovilismo. Chega o momentazo da noite. Turno sí. Pro karting. Claro, pues, o futuro, os pequeniños que xa están por ali, os que non son tan pequenos, bueno, de todo un pouco. Para entregar estes premios, rogamos a presenza no escenario
de Antonio Cortés de Gadisa e de Raquel Rodríguez de Xiracarti. E mentras van subindo, pois xa vamos. Vamos a nomear xa os campeóns. Campeón de Galicia de karting na modalidade Open 125 por segundo ano, David Figueiredo. Antonio e Raquel vades repartindo. Que empece Raquel, pois Antonio, non pasa nada. E o campeón de Galicia de karting 7.30, outro que tamén repite do ano pasado, Adrián Vázquez. O subcampeón de Galicia de karting X30, David Represas. Campeón de Galicia. Pero vamos chamando. Ahora sí. Campeón de Galicia de karting alevín, Hugo Sánchez. E rematamos a entrega de premios do karting ca Copa Rookies Cup. Campeón da tempada 2018, Roy Sánchez. Subcampeón de esta copa, Álex Rubianes. Mira que me enseñé aprendidiño protocolo, ¿eh? Home, desde luego que sí. Pues vamos con su campeón clasificado entre los benxamins, Mateo Añón.
Non está Mateo. Claro que moi tarde, son moi pequeniños. Bueno, pois parabén a todos estos supercampeóns galegos que fixeron un traballo brillante, do que todos estamos moi orgullosos, sobre todo Ernesto, que lle estaba aí dando folgos a todos. E moitas gracias tamén a Antonio e Raquel. E continuamos esta gala e vamos con outra modalidade. Pasamos o slalom. Vamos co campeón de Galicia de slalom, Iván Picallo, entrega Eligio González, membro do Team Medical Galicia. Manolo Carballo, presidente da escudería. E a campeona de Galicia de escuderías de Rally Miss, Jacar Racing, entrega Cándido Carreras da Federación Galega de Automobilismo. E a campeona de Galicia de escuderías de montaña, Buxa Motor Pollo, entrega a Rafael Frade, membro da Xunta Directiva e Comisión Delegada da Federación Galega de Automobilismo. Sube Benjamín. Benjamín, así, con decisión. Y fíjate, antes Benjamín le costaba subir y ahora se presenta voluntario. Ahora parece que tengo un resorte. O mundo está cambiando, amigos, está cambiando. Gracias a los dos. Campeona de Galicia de escuderías de autocross, Desguaces Tino Racing. Entrega Gerardo Armesto, presidente de HC Competición. Son estos de Tino Racing, menudo folgos que dan. Vamos agora ca campeona de Galicia de karting, que non é outra que escudería One Seven. Entrega Begoña Villamarín, letrada da Federación Galega de Automobilismo. Sí, se recolle Ernesto, se está por aí, por favor. Hacemos yo llegar, gracias Begoña. Campeona de Galicia de escuderías de slalom, Scratch Fene. Entrega Marisa Arias, la escudería Rías Baixas.
Imos agora cos neumáticos, a campeona de Galicia de marcas Pirelli. Recolle Florenzi Caso, director de Pirelli Motorsport, e entrega Nacho Dávila, membro da Federación Galega de Automobilismo. Por ese apoio que ten no automobilismo galego a súa marca. E que, fíjate ti, os neumáticos son moi importantes tamén. Tamén temos que recordar coxe aquí nesta gala, tamén está Xavier Matos, que é o representante importador de neumáticos Avon para España, non? Que tamén lle damos, por suposto, a benvida. Bueno, imos facer agora a entrega das mencións especiais do presidente da Federación Galega de Automobilismo, e para iso, presidente, pregámoslle que nos acompañe no escenario. Unhas mencións que recoñecen a colaboración, apoio e promoción de diferentes entes e personalidades do automobilismo galego. E tamén o traballo dos pilotos e copilotos galegos que esta tempada levaron o nome de Galicia polo mundo adiante e, ademais, moi ben. A primeira mención do presidente vai para un rapaz que neste 2018 pois fixo historia. Roberto Blach, campeón de Rally Cup Ibérica e da European Rally Trophy Junior. Mención de Galicia de Fair Play para Adelino Manuel da Silva Martins, de Martins Galicia SL. Pois pasamos a seguintes, se non hai ninguén. Mención especial do presidente para Andrés Vilariño pola súa trayectoria deportiva, que hoxe tampouco está aquí, así que xa yo mandaremos. E mención especial agora do presidente para outro exitoso deportista galego que no 2018 conseguía a beca promoción Xove Piloto, Álvaro Pérez. Non marches porque aquí falta alguén, verdade? Efectivamente, Rocío, o seu copiloto Brais Mirón, que tamén recibe esta distinción polo seu papel nesta beca. E mención especial agora para un clásico que botábamos moito de menos nas carreiras, José Manuel Martínez Bamarti. Que hoxe ademais xoga na casa. Claro. O 2018 foi un ano moi especial para os nosos deportistas, porque aínda nos quedan máis campeón. Neste caso, un supercampeón do Trofeo Rotas de Portugal e do Trofeo Ibérico de Karting, Cristian Costoya. Sempre cun sonrisa na boca este rapaz, eh? Parabéns, Cristian.
de Pontevedra. Mención agora colaborador a Manuel Campos, alcalde do excelentísimo Concello de Cuntis. Mención de colaborador para Pirelli Neumáticos. Eso é para que Florenzi vaya entrenando porque menuda noite lle espera. Ten unha no... Sí, Florenzi Caso, ten... sí, efectivamente, vai a ter unha noite moi movida aquí. Mención de colaborador para Recalvi SL, que Chema non está porque está de viaxe nos Estados Unidos, pero que mandaremos... Que o faremos chegar. Mención colaborador para Perfect Cars. Yo hacemos llegar. Mención también de colaborador para José Pazos Piñeiros, Pepe Mieres. Sí. En mención colaborador para Albert Llovera, que no nos puede acompañar, yo faremos llegar, pero tenemos un mensaje de él para vos. Presidente de la Diputación de Pontevedra, alcalde de Cuntis, consellera de Deportes de Cuntis, presidente de la Federación Gallega de Automovilismo, miembros de la escudería de Cuntis Vila Termal, pilotos, copilotos, mecánicos... José Ramón Sierra, que es el que me hace hacer todas las cosas en Galicia. ¡Fenómeno! Diego Vallejo también. No sé si está por ahí. Bueno, no podré estar en la gala por coincidir con las G-Series. Llego de Jordania con UNICEF y ya casi que no sé ni dónde vivo. Pero bueno, también nos veremos en el Rally Mix de Cuntis el 16 y 17 de marzo. Muy buena fiesta en la entrega de premios de la Federación Gallega de Automovilismo. Un crack, Albert. Un grande, Albert. Mención colaborador para Antonio Fernández, gerente de Indalsu. Tan importante que vos papel siempre fan por miembros de Protección Civil en todas las pruebas. Indispensables. Mención de colaborador para o cuartel de Guardia Civil de Cuntis.
Mención de colaborador para Star Motor. ¿Tenemos a alguien de Star Motor? No. Yo hacemos llegar. Vale. Sí. ¿Sí? Por vos coches que teñen Star Motor, Elia Venda, ¿cómo no van a vir a gala? Nun deses coches. E rematamos xa coas mencións de colaborador con José Ramón Sierra, presidente da escudería Charlie Romeo. Estamos xa casi rematando, tan só nos quedan os galardóns das copas e trofeos de promoción. Moitas grazas, presidente, xa pode voltar á súa cadeira. Un total de 6 copas de paso obrigado para aqueles que queiran chegar ao nivel máis alto do automobilismo en Galicia. Comenzamos pola 9ª Copa Top Ten Pirelli 2018 e para facer entrega das distincións temos a Florenti Caso, representante de Pirelli Neumáticos. Primeiro clasificado de pilotos nesta Copa de Promoción, a Top Ten A, Tino Iglesias. Ahora, os que non son asivos do motor entenderán por que Tino sube tantas veces e por que vai ir o campeonato virtual. Bueno, calquera día, vete a saber onde o vemos. Non marchedes, ningún dos dous, un para seguir entregando premios e outro para fotos con mi. Non me mires así, Tino. Que queda aí pa foto, digo. Ai, bueno. Bueno, pois intentarei gritar un poquinho máis. Non, vale, bueno. Primeiro clasificado de copilotos Copa Top Ten A, Jorge Iglesias. E o segundo clasificado de pilotos da Copa Top Ten a Pirelli, Jorge Pérez. Segundo clasificado de copilotos na Copa Top Ten a Pirelli, Juan Gándara. Non marches. Abel, non marches, epa. Primeiro clasificado navegantes Copa Top Ten B, Pirelli, David Calvo. Pazo.
Foto de familia ahora, todos, por favor. Adiante, foto de familia. A ver, Florenci, sitúate, Florenci. No, no, tú tienes que salir. Gracias, gracias a todos. Podéis volver a vuestros asientos, excepto ti, Florenci. Florenci. Florenci se ha enganchado por ahí. Nada, Florenci. Florenci. Mira, ¿sí ves todos esos trofeos, claro, que quedan de aquí para allí? Pues todos esos los tienes que entregar. Tú quédate por ahí, Florenci, porque tienes que entregar los galardones do 13º volante CGA en segunda promoción piloto joven 2018 junior. O primeiro clasificado desta Copa de Promoción non é outro que Jorge Cajiao, que disfrutará da beca Promoción Xove Piloto 2019. Elles van entrega pois dese cheque que acredita pois que só que é o gañador desa beca. E pilotará ese N5. Primeiro clasificado de copilotos do volante FGA Junior, pero tamén da beca promoción Xove Piloto, Amelia Blanco. Trofeo Grassi o cheque para que disfrute tamén ela desa beca. Bueno, pois quedade por aí detrás. Unha beca, Rocío, que lles permitirá participar no Campeonato Galego de Rallys 2019 os mandos dunha montura superior do N5 patrocinado en exclusiva por o grupo Recalvi. Gran traballo e parabéns aos dous. Pilotos volante FGA Junior, Daniel Verdomás. Muy reñida esta copa, estivo esta temporada, Segundo clasificado de copilotos Junior volante FGA, Javier Martínez. Foto conxunta, por favor. Foto conxunta a todos. Grazas a todos. Podedes volver os vosos asentos, excepto tú, Florenci. Tú no, porque agora tes que facer entrega da 9ª Copa Pirelli AMF Motor Sport. Segundo clasificado de pilotos da Copa Pirelli AMF, Rubén López. O segundo clasificado de copilotos, Esteban Rey.
Foto de familia, por favor. Gracias a todos. Tú mira, Florencia ya mira para aquí cuando decimos gracias a todos, pero todavía no te puedes ir. Seguimos adelante, no te marchas, ¿no? Porque imos agora coa cuarta Copa Iniciación Recalvi. O campeón de pilotos 2018 non é outro que Antonio Francisco Pérez. Pérez Fojón. Non marches. Primeiro clasificado de copilotos, David Fernández. Su campeón de pilotos da Copa Iniciación Recalvi, Ricardo Estévez. E o título de subcampeón de copilotos é para Óscar Otero. Foto de familia. Grazas, Florenci, aún hai máis, ainda hai máis, pero tranquilo, que sea a última e para casa. Rematamos a quinta Copa Pirelli K6. Tino Iglesias, vente para aquí, porque tens que recoller o título de primeiro clasificado de pilotos. E o primeiro... Tino, non marches. Queda. Que ten que seguir cargando a maleta. O primeiro copiloto. Como é? Tenan unha maleta no coche pa colocalos ou algo? Algo deben de ter. Primeiro copiloto clasificado Copa Pirelli K6. Jorge Iglesias. Segundo clasificado de pilotos da Copa Pirelli K6, José Fernández. Segundo clasificado de copilotos da Copa Pirelli K6, Bárbara Gómez. Fotiño todos xuntos. Fotiño de familia todos xuntos. Non me fan caso. Cada un está aí coa súa leria. Aí. Florenci, foto. Florenci, non te me líes, non te me líes. Tranquilo, Florenci, no queda... Aparte, después voy a hablarle en castellano para que me entienda bien. Te vas a quedar en el balneario, que me lo han dicho.
Vas a disfrutar de un fin de semana termal, seguramente. No hay prisa. Ninguna, ¿verdad? Cerramos esta gala de campeones 2000. Por eso. Que se va Olun, ¿no? Claro, hombre, ¿cómo se va a ir y no probar el balneario de Punti? Rocío, vamos. Bueno, cerramos esta gala de campeones 2018 do automovilismo galego coa primeira edición da Gara Cup Pirelli de montaña. Primeiro clasificado de pilotos, Miguel Ángel García. Segundo clasificado de pilotos, Jorge Rodríguez. Y ahora sí, fotos tres. Grazas, grazas Florenzi. Bueno, rematamos, pero ainda nos quedan algunhas cousiñas, porque a vos, cando non vos chegan as licencias, cando non vos dan chegado, cando tendes unha duda, quen chamades? A José, a Raquel, sempre. Non me chegou a licenza, Raquel. José, mírame isto. Sempre José, Raquel. Entón vamos a pedir que suba aquí David Calvo, o presidente da escudería Vila Termal de Cuntis. E que suba, por supuesto, José Penedo, que non sabía eu que se apellidaba Penedo. José, por favor, e Raquel, que suba Raquel Rodríguez. Coñecemento tamén o seu esforzo e o seu traballo durante a toda a temporada, o que me sumo tamén nesta gala, que esta gala tamén sen o seu traballo, sen o home, traballo do meu querido home. José, tampouco sería posible. Imaginade vos o lunes, Rocío facendo a crónica, a quen chama, a José. Mira, esta me dá José, a José, chamando a José todo o día, chamando a José, chamando a Raquel. E bueno, isto está rematando e nos pois temos que chamar tamén a unha institución tamén importantísima no noso deporte, que hoxe está aquí representado na persona de Daniel Benavides, que ven en representación da Secretaría Xeral para o Deporte. Se nos pode acompañar, por favor. Gracias. Bueno, pois moi boas noites a todos. En primeiro lugar, quero trasladar pois que non pode estar aquí con nós o secretario xeral para o deporte, porque tiña un compromiso anticipado, e quero trasladarle, en primeiro lugar, Iván, parabéns pola súa reelección como candidato, en este caso como presidente. Creo que o primeiro acto onde estamos coincidimos, e quero trasladar iso a felicitacións por esa reelección. E estamos un día donde dicen que os empeza realmente, xa se terminan as celebracións do ano novo, non? É decir, ano novo. Decir que é un prazer estar aquí e estar aquí e mirar a boa saúde que ten o deporte galego, neste caso o automobilismo, con este gran traballo que está facendo a Federación. Parece que foi outro día, cando estábamos na última gala en Vigo, vexo que a xente, Rocío, máis guapa, Antonio un pouco, parece que os anos están pasando por él, iso hai que decilo, hai que felicitarlos porque están facendo unha gala moi atractiva. E que decir, sobre todo, hai que acordarse non só dos que subiron aquí, que tuveron parabéns de todos o reconhecimento, e eu, presidente, quería acordarme tamén dos que non suben, dos que están detrás, como dixete na túa intervención, presidente, dos que fan posible de que estemos aquí recoñecendo os ganadores.
porque detrás de los ganadores hay mucha gente que trabaja horas y horas. Y me acuerdo un momento, año pasado, un momento duro, donde estuvimos ahí los dos juntos, un momento de una persona que desgraciadamente no puede estar aquí y que yo creo que donde esté, miré una persona que reconocía un galardón y señalaba arriba, pues que también nos acordemos de aquellas personas que no están aquí, que no pudieron, pero que fueron posible que os estemos todos aquí dando estos parabéns a los ganadores. También un aplauso para los que dan posible ese trabajo que no pueden estar aquí. Un aplauso para ellos. Y nada, como andamos mal de tiempo, porque parece ser que las croquetas están, ¿no? Que se estaban ahí las croquetas, nada, decir que la Secretaría de Salud por Deporte continuará, estaremos ahí abiertos a seguir colaborando, en este caso con la Federación Galega y con las escuderías, con esos programas de patrocinio que estamos llevando a cabo. Muchas gracias y longa vida al automovilismo galego. Outra institución tamén moi importante por noso deporte na provincia non é outra que a Deputación Provincial de Pontevedra, representada hoxe no deputado provincial Don Santos Héctor. Acompáñenos, por favor. Hola, boas noites a todas e a todos. Gracias, Antonio. A verdade é que é unha gran satisfacción poder compartir unha gala tan importante para o deporte galego, pero tamén para o deporte na nosa provincia, na provincia de Pontevedra, que a que eu represento. E, dende logo, en nome da súa presidenta, eu vos quero trasladar un saúdo agarimoso, pero tamén comprometido con todas e todos vós neste deporte que axuda a facer economía, que axuda a crear emprego, este deporte que tamén leva a nosa provincia por todo o mundo adiante e donde fai posible que tamén teñamos visitantes gracias a vós, gracias a que levades o nome da nosa provincia, o nome de Galicia, por todo o territorio español e por o mundo adiante. Eu, dende logo, quero felicitar a todos os que participades en cada unha das probas, porque é unha participación e moi importante, e, dende logo, pois tamén felicitar o que ao final pois ganan esas carreiras, lógicamente, nesa competición, nesa competencia, pois que facedes, dende logo, con todo a vosa compañerismo e con todo ese compromiso entre todas e todos vos, porque o deporte é eso tamén, é un sacrificio, o deporte tamén é conta con todas e con todos vos para facer, ademais, mellores persoas, como vemos aquí, entregando trofeos a rapaces e a rapazas por moi cativos e moi novos. E remato felicitando a Federación Galega e ao seu presidente, dende logo, por ter escollido esta magnífica vila, a vila de Cuntis, para celebrar esta gala e, dende logo, por seguir traballando de arreo como están a facer para levar o noso automóvil o máis alto. E, dende logo, pois tamén o alcalde de Cuntis, pois que tamén pon un broche de ouro a excelente labor pois que leva facendo aquí nesta vila. E, dende logo, o meu reconocemento tamén a todas as autoridades que hoxe compartimos aquí esta gala e, como non, tamén a todos os que fan posible estas probas, como son os patrocinadores e todos aqueles en que axudan a que as probas se desenrolen con toda a seguridade e con todas as garantías nos nosos lugares. Así que, parabéns, que sigamos a celebrar moitas galas da Federación Galega de Automobilismo como a que estamos a celebrar hoxe aquí e que celebremos tamén moitos triunfos das nosas e dos nosos pilotos pois fora tamén de Galicia. Parabéns, moitas gracias e boa noite. Bueno, xa sabemos que estades cansados, que levades moitas horas de pé e tal, pero rogamos vos, por favor, silencio, porque aquí escoitase moitísimo falar, e non se entende ben. Para pechar este acto, que mellor que o anfitrión, hoxe que estamos aquí gracias a él, o alcalde de Cuntis, o señor Manuel Campos.
Buenas noches. Gracias a todos por estar aquí. Dalle a benvida e por erigir cuntis para facer este acto o señor Iván Corral, presidente da Federación Galega de Automobilismo, o señor Daniel Benavides en representación da Xunta de Galicia, o señor Santos Héctor en representación da Diputación de Pontevedra, e o señor Marcos Besada, alcalde de Sauceda de Casebas, o señor Carlos Márquez, presidente de FAPA, o señor Ferenzi, representante de Pirelli, e a todos os pilotos e as pilotas e a todos os aficionados ao mundo motor que hoxe nos damos cita aquí. Boas noites, casi chegamos ao final desta gala, é o momento de concluir, non sin antes expresarlle o que significa para nós hoxe estar aquí. Isto empezou aquí en Cuntis fai máis, un pouco máis de 3 anos, donde un grupo de veciños un día chegaron ao Concello. Teño que agradecer a Merchi e a seu irmán, o Neno, que foron os primeiros que veñeron ali a nosa oficina a presentarnos unha idea. Unha idea que querían levar a cabo e que tuvemos que meditar, que era facer un rally mix e facer unha prova de motor en Cuntis. Había moita afición en Cuntis, pero nunca se chegara a facer ningunha prova. Esta vida, un momento que decidimos facer esa prova, pois se botou á rúa e empezou a participar ca xente do mundo do motor. Hai que agradecer a toda a xente da escudería Cuntis Vidra Termal e a todos os pilotos de Cuntis, a José, a Marti e a toda a xente que correu no mundo do motor, que axudaran a escudería Cuntis Vidra Termal a poder levar a bon propósito as 2 edicións do Rally Mix. Eu creo que acertamos de cheo este acto o día hoxe, e dai surgeu unha nova afición neste pobo. Un pobo que sempre estuvo comprometido co automobilismo e coas demais disciplinas deportivas. Daqui deste pobo chegou a xente que participou e gañou campeonatos do mundo en outras disciplinas. Teño moito que agradecer, xa digo, aos membros da escudería, en especial a Sierra, a David, a todos os membros de Protección Civil, que coa súa forza e valentía fixeron posible que Cuntis pois se fixera escoitar no mundo do motor. Tamén unha gran persona no mundo do automobilismo, a Albert Llobera, que veu a Cuntis o ano pasado e volverá este ano e no que puxo a Cuntis no mapa. Tamén a Iván Corral lle quero agradecer que vixira Cuntis para facer esta gala e que xa vimos o nivel deportivo que hoxe se demostrou aquí, dos pilotos que participan en todos os rallies e que ao final pois gana o mellor. O mellor habría xente que está máis preparada para ganar o menos, pero isto e ao final é unha prova que os mellores son os que chegan ao podio. Sin máis, eu despedirvos e darmos as moitas gracias e que disfrutemos todos e todas dun viño que temos aquí. Moitas gracias. Alcalde, se nos olvidou unha cousa, véñame pa aquí, que suba tamén o presidente da Federación Galega de Automobilismo, porque o alcalde de Cuntis quere facer entrega de un obsequio. Pois hasta aquí esta gala de campeóns 2018. Queremos agradecer, por suposto, ao Hotel Balneario de Cuntis todas as axudas prestadas para facer esta gala nas súas instalacións. Oxe, non te quedaste sin ramo. Sempre quedo, pero este ano non, Moi ben, así que me gusta. E tamén queremos agradecer o traballo de toda a xente que colaborou coa Federación Galega de Automobilismo, a empresa de Luces Onmir, a toda a xente que forma parte da Federación. A continuación tenemos un pequeno ágape, pero antes vamos pechar este acto coa actuación do cuarteto Minueto.
que nos vai interpretar primeiro un tema e despois nos vai a interpretar o himno galego. Agora, a continuación, vai soar o himno, prego vos que vos poñades de pé e, por favor, prego vos tamén que gardedes silencio durante a interpretación do noso himno galego. Grazas.
Grazas ao Cuarteto Minueto, grazas a todos vós por aguantar. Bueno, inda non chegou nin as dúas horas. Creo que grazas, Rocío, por Desi e Rosa por apurarse tanto. Vamos a recoller, mentres podedes ver un pequeno vídeo da Escudería Vila Termal, e despois subimos a foto de familia. Grazas. Olha que coisa mais linda que vem que passa num doce balanço caminho do mar. Moça de corpo dourado do sol de Ipanema, o seio balançado é mais que bonito. É a coisa mais linda que eu já vi passar. Por que estou tão sozinho? Por que tudo é tão triste? Chavales, me voy. Marcha. Danieliño, e os tases cobras. Hostia, Pedro! Terceiro Rally Mix Cuntis Vila Termal. Ven a disfrutar do espectáculo do motor os días 16 e 17 de marzo. 14.180 metros de treito de terra e asfalto preparados para a acción. Terceiro Rally Mix Cuntis Vila Termal, organizado pola Escudería Cuntis Súbete.